O candidato número 5 é José Manuel Gestal Sánchez, representando a parroquia de Ardemil, 33 anos e mestre. A candidata número 4 é Estrella Vázquez Varela, representando a parroquia de Lesta, 47 anos e xerente de Empresa Grande. A candidata número 3 é Susana Mosquera Pose, representando a parroquia de Ordes, 32 anos, psicopedagoga. E o número 2 é Pedro Carrasco del Río, representando a parroquia de Ordes, 50 anos, farmacéutico. Presidente do Partido Popular de Galicia, Presidente da Xunta de Galicia. Gracias, Presidente, por estar hoxe aquí. Gracias non só pola túa presencia, senón tamén polo teu apoio. Gracias por facer un oco na túa apretada xenda para vir a viñas e veciños de Ordes. Ver esta sala ateigada de xente é para os meus compañeiros e para min algo emocionante. Vervos hoxe a todos aquí é un claro refrexo que en Ordes sopran ventos de cambio. É síntoma de que Ordes, como Galicia, está preparada para volver a ser popular. E iso motívanos todavía máis a traballar, traballar e traballar sen descanso para converter a Ordes nun referente na provincia. O 1 de marzo de 2009 fixémolo por Galicia. O 22 de maio deste ano farémolo por Ordes. Os socialistas fomos os que conseguimos máis de 9 millóns de euros para Ordes. Supoño que o mesmo dirá o señor Rego dentro dos días. Pero, señor Pedreira, non querería vostede decir os socialistas, incluído o señor Regos, fomos os que malgastamos 9 millóns de euros dos ordenses? Terei que facer moitas veces o camiño de Santiago. Terei que peregrinar ao teu despacho, aos dos conselleiros e aos dos directores xerais, para reclamar a axuda da Xunta para reconducir o destino de Ordes e situalo na boa dirección. Sei das dificultades do momento, pero sei tamén do teu compromiso con Galicia e con todos e cada un dos seus concellos. Sei do especial coñecemento que ten a situación de Ordes e precisamente por iso sei, Presidente, que a Xunta de Feijóo estará á altura das circunstancias. Non vou facer en autoridade, Ordes non voltará a derrochar os impostos dos veciños en grandes obras inútiles, como a ampliación da Alameda, un búnker de luxo para o Concello ou cadeiras de centos de euros para a zona VIP do campo de fútbol. Aquí e agora, diante de todos, comprométome firmemente a reducir os gastos superfluos do Concello ao menos nun 30%, como ti, Presidente, nos pediches e como ben ti dixeches cando chegaches á Xunta. O Concello non voltará a pagar unha millonada por alugar carpas nin outras excentricidades. Non se voltarán a excluir as empresas e os traballadores do noso Concello das obras municipais. Non se voltarán a eliminar por caprichos persoais os eventos que levan a coñecer a Ordes en todo Galicia. Non se voltarán a enterrar os froitos dos alumnos da Escola Obradoiro nuns terrenos de titularidade allea polos que se deben de pagar un aluguer de máis de 900 euros mensuais. Comprométome a xestionar o Concello con modestia e apegado á realidade, sen despachos de luxo. En consecuencia, estudiarei adicar a outros usos a ampliación da casa consistorial contratada polo Indalgado. Quero ter presentes as necesidades dos nenos e mozos, e por iso poremos en marcha unha casa da xuventude e un centro multimedia que nos axude aos veciños a facer internet